Yeah, I think it was June. Laying back, head on the grass, chewing gum, having some laughs. Yeah, having some laughs. You made me feel like a woman. Made me feel like a woman. O Barco de Valdeorras acolleu a segunda das tres probas que ten o calendario da Liga Española de Descenso de Augas Bravas. A primeira cita foi en Francia e no País Vasco. En Francia, a proba clásica, en Irún a modalidade sprint. A segunda cita en Galicia, no Barco. E a terceira, que será a fase final do Campeonato de España, viaxará cara a Cataluña a mediados do mes de xullo. Quen máis vitorias logrou foi o Xicoris Club de Cataluña, dos tres clubs galegos que compiten na Liga, con 4 ouros rematou o Montaña Quixós de Monforte e cun ouro o Fluvial o Barco. Foi unha boa fin de semana na clasificación de equipos. Terceiro Montaña Quixós, cuarto Fluvial o Barco e cerrou como sétimo Fluvial de Lugo. Bueno, pues este fin de semana tuvimos aquí tres pruebas, dos el sábado y una el domingo. El sábado por la mañana fue una Copa España de Aguas Bravas modalidad sprint. Por la tarde fue el Campeonato de España también de Aguas Bravas en modalidad patrullas y sprint. Las patrullas son equipos de tres palistas. Y hoy el domingo por la mañana pues hemos hecho el descenso clásico, que es una prueba de resistencia contra reloj sobre una distancia de 4,5 kilómetros. El general, pues aunque nos llovió un poquito, pues el tiempo fue bueno, el río estaba muy bien, un caudal bastante alto. Ahí tenemos que agradecerle un poco la colaboración a Iberdrola, que es quien nos regula un poco el caudal a petición nuestra. Y en general, pues muy bien, a pesar de ser una modalidad un poco minoritaria dentro del piragüismo, pues lo que hay en España, pues lo teníamos este fin de semana en O Barco y hemos tenido clubes pues de Castilla y León, de País Vasco, Cataluña, Asturias y nosotros fundamentalmente. A cita do Barco foi importante porque, máis aló da clasificación da Liga, era o test definitivo para formar a selección española que competiu en Bosnia. Selección que finalmente convocou a Guillermo Fidalgo, Jesús Rodríguez, Marcos González e Pablo Andrés para K1 Sprint, Turdel en K1 Clásica e Freire en C1. Dous clubs galegos metéronse no podio masculino senior de 3 por K1 Sprint. Fluvial de Lugo, segundo, e Fluvial o Barco, terceiro nunha proba gañada polo Sicoris Club Catalán. No 3K1 Sprint Senior feminino, o Montaña Quixós Monfortino foi terceiro. E as gañadoras foron Laura Miralles e as irmáns Guilard, do Sicoris Club. O trío formado polas irmáns Guilar, dorsal 116, e Laura Miralles, foi o gran dominador na categoría feminina. Dorsal 117-118. Santiago Tarrac dominou a categoría senior masculina 3 por C1 Sprint. Dorsal 117, victoria de Wilson, Alexis e Ángelo. O trío Aitor, John e Daniel foron prata na categoría 3 por C1 Sprint. Cuarto clasificado foi o equipo galego Montaña Quixós, con Manuel Freire, Andrés Saco e Noé Díaz. A parella monfortina formada por Manuel Freire e Andrés Saco foi unha das grandes triunfadoras. Primeiros en C2, a máis de ser primeiro en segundo en C1 senior. Dorsal 120. Montaña Quixós foi o equipo galego mellor clasificado. A vitoria en 3 por K1 do trío feminino, Miralles e as irmáns Vilar, non se repetiu en C1. Foron prata. Dorsal 123, Santiago Tarrac, gañou a proba 3 por C1 cadete masculino. Categoría con só esa tripulación como participantes. Dorsal 121. Gañou a categoría 3 por C1 Sprint Santiago Tarrac, con Paula Grijalva, Edurne Gómez e Garazi Estomba. Na categoría K1 Clásica Juvenil repetiu a prata da primeira proba do calendario Oriol Vila. Oriol Vila, dorsal 231. A vitoria en K1 Clásica Juvenil foi para Guillermo Andrés, de Los Águilas. Da categoría xuvenil á categoría senior, K1 Clásica. Guillermo Fidalgo foi o claro vencedor. Sacoulle 8 segundos de vantaxe a Jesús Rodríguez do Fluvial Barco, segundo clasificado. Guillermo Fidalgo, internacional con España, foi sétimo na última proba da Copa do Mundo, que se celebrou en Bosnia. 238, dorsal de David Castro, do Montaña Quixós, 14º clasificado. E o seu compañeiro de equipo, do Montaña Quixós Monfortino, Iago Vidal, 16º. Dorsal 244 de Germán Jiménez, Club Xícoris. Foi o club que saíu con máis vitorias da proba celebrada no Barco. Pues hoy en la distancia larga, bien, muy bien, es mi especialidad y la verdad es que me ha ido bastante bien, gané, no le saqué mucho a Jesús, 10 segundillos, así que, pero bien, contento. Ha sido una carrera dura porque nos ha dado todo el tiempo el viento en contra, pero ha sido dura para todos. Y luego ayer, pues un tercer puesto en sprint, muy cerquita del primer puesto también, así que a unas décimas de segundo, así que contento. Niveles de agua buenos, aquí como está regulado por pantano siempre tenemos unos buenos niveles de agua y la climatología a mí la verdad es que mientras no haya mucho calor me va bien. Estamos en León, soy de León y me va bien una climatología, aunque no sea muy buena, aunque llueva no me importa mucho. Fluvial O Barco meteu dous nomes no podio do K1 Clásica de Veteranos. Prata, Fernando García, e bronce para Miguel Anxo González. Santiago Díaz do Montaña Quixós foi sexto. E ouro foi para Xiro Manuel do Pico Azul, que pasou de ser cuarto na primeira proba do calendario a gañar en Galicia. O club que máis veces subiu ao podio foi o Club Sicoris de Cataluña. Esta foi a segunda competición de sprint e de clásica da Liga de Descenso de Augas Bravas. Clasificación. O segundo mellor equipo foi o Santiago Tarrac. Terceiro mellor equipo, Quixós de Monforte. Cuarto, Fluvial O Barco. Quinto, Pico Azul. Sexto, Capitán Nemo. O sétimo, Club Los Águilas. E o oitavo, Club Fluvial de Lugo. De mujer. Tercera clasificada, clasificación K1. Celebrada xa a Copa do Mundo en Bosnia, a seguinte cita do calendario será a terceira proba da Liga. Fase final tamén do Campeonato de España. Será en Cataluña, a mediados do mes de xullo. Guillermo, tercer clasificado en la. Clasificación. Queda por definir se Sicoris Club ou Santiago Tarrac é o campeón. Vamos con la entrega de medallas. E se o Montaña Quixós de Monforte mantén a terceira posición da Liga. Que no entramos. Choice I could, the choice I could take the choice I took to take the choices out of your hands and put them in my hands. And it's all good, yeah, it's all good. I got the bag, got the books, skip the town goodbye. With no bad feelings, no heart broke, hit the road. And so I moved to England and started seeing what we're doing. Still doing everything we want. And maybe one day we'll go to rehab or back to Argentina. It's not that far away any day now. Was hoping someday I'll play my concertina to an arena full of people, or dream my life away, dreaming of the day when I find my girl. Love will be amazing, champion sound. When I find my girl.